A Mancomunidade do Salnés despediu con honras a 14ª edición do seu obradoiro de hostalería, unha formación na que 20 persoas se especializaron nas modalidades de sala e cociña. O obradoiro realizouse no concello de Sanxenxo, unha vila onde a inserción laboral nestes campos é moi alta. De que estamos encantados de que 20 persoas desde sala e desde cociña se formen aquí e cando terminan a súa formación teñen emprego seguro. Porque eu casi me atrevería a decir a non chamar de inserción laboral o que facemos con estas cousas de este obradoiro de hostelería, posto que para cada persoa que se forma aquí pode elixir hasta, me parece que en 4 ou 5 sitios distintos para emplearse, por tanto, iso é un éxito. As posibilidades de emprego conséguense grazas á gran formación que reciben os participantes. É importantísimo a formación de calidade no sector da hostelería. Iso ten grandes ventaxas para o noso territorio, non, como un destino turístico, como principal destino turístico de Galicia, e despois ten grandes ventaxas tamén para vós, para os profesionais, porque canto maior sea o nivel profesional, maior vai a ser tamén a remuneración. Dende a Mancomunidade do Salnés destacaron a labor da directiva e do profesorado do obradoiro de hostalería, así como a vocación do alumnado. A formación aumentaralles as posibilidades de atopar emprego, pero tamén permite mellorar o nivel do sector na comarca. E o que tratamos é de acadar a excelencia, non? Que a xente que veña aquí, que xa veñen porque lle gusta o noso paisaxe, as nosas praias, as nosas sendas, veña tamén porque a hostelería que lle ofrecemos sexa a mellor. E por iso é tan importante que vos formedes e que vos formedes ben. Os obradoiros son posibles grazas á financiación da Xunta de Galicia, cuxa aportación supera os 300.000 euros. Dende o organismo autonómico levan a cabo diferentes obradoiros de emprego e accións formativas no Salnés buscando a inserción laboral dos participantes. De que a nivel de comarca do Salnés, entre obradoiros, accións formativas para desempregados, pois que vos podedes beneficiar en torno a 800 persoas. A 14ª edición do obradoiro remata, pero a Mancomunidade do Salnés e a Xunta xa traballan na vindeira edición. A 15ª comezará nas próximas datas.